Bueno, pois esta sintonía nos indica que xa están aquí os compañeros de Modepen, Alfredo, Manolo, Eloi, bo día, benvidas, como estades? Ben, bueno, nunha nova comparecencia aquí na Radio Municipal de Tui que nos vai a servir unha vez máis, bueno, para lembrar os asuntos polos que está continuamente pelexando Modepen e polos que están, bueno, pois organizando movilizacións, chamamentos, charlas, en fin, de todo, están movéndose. Por onde comenzamos, Eloi? Nada, eu un pouco seguindo a línea do que habíamos comentado a vez anterior. Como sabedes, é unha preocupación que a veces non sabes moi ben se planteala en plan serio ou decir, bueno, isto é lo que hai, en fin, que é o tema de asistencia, sobre todo a persoas maiores, é dicir, o gran problema que temos en este país, en Galicia sobre todo, porque é o que nos compete, é o que temos que centrarnos. Estes 15 días me fai moita gracia porque mentras clamamos no deserto que efectivamente para entrar en un centro de día que non hai mínimo 2 anos de espera e, por desgracia, casi sempre a costa de que fallezca alguén dos que están. É dicir, o que o resto de, digamos, residencias asistenciales, pois estamos na mesma. Son poucas, a maioría son privadas, a pinta por riba subvencionadas, e públicas, pois moi contadas. E resulta que todo isto, cando ves cual é a preocupación, non só do cidadán, porque o cidadán parece ser que só lle doi cando lle chega a porta, somos así, pero dos nosos políticos, é dicir, dos nosos, digamos, pais da patria, son os que teñen que defender os temas importantes. Resulta que a batalla é que se hai un tarado argentino que está insultando a non sei quen, que se nos vai arreglar o país... E acabas de devolver o insulto, eu digo que deixe constancia... Xa, bueno, presuntamente, sí, un delincuente, quero decir que me fai moita gracia, ou que ahora mismo estamos que a ver que facemos porque por fin temos a lei de costas, que va a ser unha bomba de relojería, e ya estamos pensando en cambiar a lei del suelo. Non estamos pensando en facer máis residencias públicas, ni privadas, ni facer inversión naquelo que nos vai a facer ter unha mellor calidade de vida cando cheguemos á edad na que xa estamos nós e que os que veñen atrás, pois, bueno, parece ser que a eles debe ser que cada un debe ter xa unha residencia pública ou privada, digo, en vista, e, polo tanto, este tema non se fala. E eu digo, vamos a ver, hombre, a nós nos gustaría que baixasen a terra de vez en cando e pensasen, antes de abrir a boca, cuáles son as prioridades nos 4 anos de mandato, que, por desgracia, como non hai unha lei electoral que os lle corte, poden ser 40, pois, oiga, e de lo mío, que? O sea, isto vai ser unha batalla que, a verdad, está casi perdida, pero que na que vamos a ter que insistir moito, máis que nada porque eso sí que está na nosa man, que se cambien esos malos hábitos, é dicir, oiga, usted cando faga os presupostos, que ademais o fai como eu diñeiro, non me empeza a vender, sale unha nota, este año la Xunta gasta algo máis de 8 millones en promocionar festejos e verbenas. Digo, joder, vamos a ver, hombre, vale, pero eso cando sobren cartos daquelo que é prioritario. Entonces, o que queremos transmitir é, vamos a ver, estamos nos equivocados? Nos vivimos noutro país? A preferencia é que teñamos máis festas e máis romerías e menos residencias e menos atención médica? E que as listas de espera sean pa telefónica 15 días e a presencial un mes? Oiga, a verdad, é para estar cabreado permanentemente. Eloi está sempre cabreado, teño moi claro. Mira, eu non quero ser pesimista, porque non me gusta selo. Son un tipo optimista por natureza. Fai esperar 15 días a unha persona por unha cita médica, seguramente non pasa nada, pero quítalle a verbena da parroquia e xa verás. Xa, por eso a veces insistimos, cando estamos nosas solas, que parecemos tontos, e decimos, debemos de estar equivocados. Sí, bueno, pois... Porque se vais ao Celta, salen todos á calle, e se non temos médicos ou non temos residencias,
nos quedamos todos a en maior casa. manifestación que hubo nunca en Vigo foi cando o Celta baixou a segunda. Eso Que non se témolo esqueza presente, ninguén. eso témolo presente Non foi nin sempre. de sanidade, nin dos hosteleiros, nin das pensións, foi que o Celta baixaba a segunda. Pois por desgracia é o país que temos. Pois E os aí políticos estamos. parece ser que o saben e por eso abusan de nós. Bien, pois aí os queda el recado. Manolo, ti dame algo máis de positividade, por si non aquí isto vai... No, un pouco seguindo na línea que falaba Eloi e da última charla que demos aquí na Sala Félix, Sí. que quero darlle as gracias aos non asistentes, o sea, a consideración importante. E o día 20 temos aquí o noso amigo para falarnos dun tema que en teoría debía ser o máis importante ahora mismo para toda a clase traballadora. Falamos de que o día 20 vai estar connosco Sí, eso Javier. lo quería anunciar yo sí, luego. ahora nos dará os datos E Alfredo. un dos temas que queremos que fale é do tema da evolución social que vai a ocurrir daqui aos anos 40, non? A xeneración baby boys. Non? A densidade e falamos aí, como dixen aí fai o outro día aí na reunión esa da Sala Félix, pero vou a dar dúas pinceladas e ele xa nos lo aclarará, porque hai moitas versións contradictorias no informe da Comunidade Económica Europea. Non, por un lado dice que non é posible aguantar este ritmo, e por outro lado, ao final, a partir do artículo 223, creo que fala xa de que é factible, que é posible, que tal e cual. Entonces, as cousas hai que analizar con calma, e Xavier nos lo explicará. Pero, sí, dúas puntualizacións. Eu non estou moito de acordo con ese optimismo engañoso, como esas falsedades que estamos en puta quiebra tamén tan engañosas ou máis. O sea, hai uns términos medios que hai que evaluar. Si ahora mismo somos 21 millón de persoas en activo, aproximadamente. Sí, cifras redondas. Si ahora mismo somos casi 10 millóns de que cobramos la jubilación, aproximadamente. Si fai 2 anos que non se aforra nada porque a caixa de pensións hai 2 anos que non se lle mete un puto euro, quer dicirse que están equilibrados os gastos máis ou menos. Sí. Ben, habría que estudiarlos, pero esos son datos. Si nos 2030 pasamos de 10 millóns escasos a casi 13 millóns, é un gasto de casi de 10 millóns 10.000 millóns e medio a 15 millóns, 1.000 millóns, aquí hai un desequilibrio. Se as estimacións que hai de población activa é que van a subir os salarios progresivamente, chegarán ou non chegarán, pero van a subir, pero van a baixar os cotizantes, o sea, vai haber menos población activa, se encima que no 2030 vai haber sobre 20 millóns de traballadores en activo. Está claro que non se pode ser nin pesimista nin tan optimista, que aquí vai haber uns desequilibrios, que aquí vai haber que pelear polos nosos dereitos, e eu, uno que lle digo á audiencia, é que, señores, póñanse os machitos. E senón, ustedes son os responsables e logo non lle boten a culpa ao alcalde do pueblo. Moi ben, sí que é unha situación para analizar, desde logo. Para iso vai estar connosco Xavier, verdad? Sí, bueno, yo quería anunciar, yo próximo jueves no estaré, pero estarán aquí mis 2 compañeros, y para el siguiente, que ya nos despedimos y nos vamos de vacaciones, creo que merecidas, que ya toca, tendremos a Xavier Pérez, nuestro compañero, que tan interesantes son sus charlas y tan documentado está, que siempre su participación nos parece corta, y como sabes, siempre hemos repetido, ¿no? Sí, Este año no lo vamos a repetir porque es el último día, ¿no? Nos despediremos con él. Y bueno, pues ya nos pondrá al día para que tengamos tema para meditar durante todo este verano, porque yo, contándole un poco a Tato, yo es que creo que la gente que está a punto de jubilarse o en edad laboral se cree que nunca van a llegar a... O sea, lo ven tan lejos, que no se preocupan más de los problemas diarios. Y esto no es así. Es decir, antes nuestros padres, recordaréis que ellos siempre pensaban en el futuro, cuando lleguemos a mayor, y eso se ha perdido. Eso se ha perdido. Hoy no lo veo entre la gente joven ou que está en activo. Que é moi difícil, é moi difícil, A xente vivir hoxe que non sexa o día é moi complicado. Eu leía
escoitaba, temos que rematar que vamos facer el tempo, pero escoitaba unha carta de un ointe a outra emisora de radio máis grande dunha persoa que vivía en Mallorca, ele e a súa muller, entre os dous cobraban 4.000 euros. 4.000 euros entre os dous. Dice, e hai meses que non chegamos a fin de mes. Claro. Polo boom inmobiliario en Mallorca, os precios que están pensados para os turistas e a xente de ali, 4.000 euros entre os dous, dice, e hai meses que non chegamos a fin de mes. Mira, yo tengo una amiga, por lo que estás diciendo, una amiga profesional, es enfermera, está trabajando en Ibiza, creo que es, y vive en una roulotte. Tuvo que comprar una roulotte, que le dieran permiso, porque con un salario decente no puede pagarse. Y esto nos parece que queda muy loco, eso es Mallorca, pero en Tui hay pisos a 750 euros ao mes. Bueno, se vai cambiar a lei do solo inmediatamente, porque fíjate que casualidad, me dan las costas, e aquí cambio la lei del suelo, e dentro de máximo 10 anos, que mellor eu xa non o miro, espero que sí, pero por min sí. Xa, por min, pero a especulación vai ser bestial, porque a eses alcaldes de paseo, a eses outros que tal, ollo, co Peixou, non lo toquéis, e cando lo toquéis, santiguaros. Ted en conta o pueblo, non o turista, nin o especulador. Bien, aí queda eso. Aí queda, seguiremos. Gracias, ata a próxima intervención, ata logo.